en xeral estuvimos aquí falando de antes de que chegara así, no noso poder reunir estudemos cando nos leva para o próximo mes, pero despois estuvimos tamén falando de que nos pareceu e, bueno, en xeral, a todo mundo nos temos gustado muchísimo. Mira, hai unha serie de preguntas dos compañeros. Eu les vou pasar o micro a ver si poden facelas eles. Si non os escolles, pues pasaría outra vez a mí e a Javier, vale? Xulio, parece que te siga a palabra con primeiro, non sei máis. Hola, boa tarde, Jesús. Concordo con Luisa e con os compañeiros e compañeras que están aquí no turno, que foi unha delicia ler o teu. Pois a pregunta vai referida ao que está entre paréntesis no título, o que misterios. Está focalizado prácticamente no que non sabemos do amor ou hai máis misterio no libro? Bueno, eu creo que todos temos unha cota de misterio, non? Propia. Algúns levámolo dunha forma máis visible e a outros, pois, custa, non, chegar ao corazón do seu misterio. É certo que hai unha vontade, non? Pola miña parte, como autor, de que haxa claramente esa visión do binomio, non? Do virtudes, non? A protagonista, a persoa da que máis se fala no libro, a persoa coa que eu convivín, que a cota dos misterios está aí no avó, non? Que é unha figura distante, impenetrable, moitas veces, pero tamén é verdade que a miña boa virtudes non estaba carente de misterios, non? A min sempre me fascinan, non? Algúns trazos da súa personalidade, pero tamén, bueno, pois ese gran tema, non? Que está no final do libro e que moitas veces conmove, mesmo divide as persoas que o len, non? Esa capacidade para perdoar ou para, bueno, poderíamos chamala así, non? A min iso non oculto, non? Que me supón un gran misterio, non? Tratar de entender as súas motivacións, como ela toma esas decisións, é unha das partes máis misteriosas, non? Que a mí me siguen fascinando e que me pregunto moitas veces. Tamén creo que moitas veces a literatura se encarga de, bueno, pois de indagar ou de entrar no vivido, pero tamén no non vivido, non? No imaginado, no que puido ser. E ese é un terreo moi fecundo para os misterios, non? Esa gran pregunta que a min foi a que me puxo en marcha a hora de escribir o libro, que me interpelaba, non? Que era como sería a miña vida se os meus pais, en vez de volver para Galicia cando eu tiña 5 anos, decidisen continuar coa súa vida emigrante, non? Que tipo de vida tería eu, como sería pois o que eu estudiaría, cal sería a miña profesión, que familia formaría eu. Todo iso é un misterio tamén, non? E a literatura ofréceche ferramentas para tratar de albiscar ou de entender ou de ver por onde te moverías, non? Esa era a pregunta inicial, pero logo o foco durante os primeiros compases da escritura modificouse, non? E a pregunta xa non era esa, senón era por que eu nacín en Londres, non? E a examinar esa cadea de migratoria, non? Que me precedeu e que levou a que eu nacese ali, pois está, digamos, dedicada á novela, non? Eu nacín ali porque a miña nai estaba ali emigrada, ela xa estivera antes, porque a súa nai tamén, e por que a miña avoa emigrara? Pois porque era unha muller que se vira abandonada polo home, polo marido, que a súa vez tamén emigrara, non? A outro lugar completamente oposto, non? Xeográficamente. Así que eu creo que os misterios é certo, non? Que están aí na figura do meu avó, que por moito que tratases de falar con el nos últimos anos de vida
era prácticamente imposible sacarlle nada, pero tamén están nos outros personaxes. Entendo que o oposto tamén é así, non? Que as virtudes tamén están repartidas entre outros personaxes, miña nai, meu pai, todos os demais os que eu tratei de retratar o mellor posible no libro. Mais ou menos, un pouquiño lonxe, como así como un pouco eclesial, como pero ben. A pregunta vai dirigida a tua nai, non? A mí sorprendeu, por iso quería saber como é que en un medio tan pouco habitual a tua nai desenvolveu esa sensibilidade, ese interés pola cultura, tanto pola música como pola escrita, como eso tamén tratou de transmitir a ti, non? Como, bueno, como esa situación que era desenvolver toda esa sensibilidade, ese interés pola cultura, nese medio que era bastante hostil, tanto donde era nacer, non? Que non era un medio propicio, ni cando era despois da show se sentía sola, como ela buscaba, non? Na cultura, na lectura, concretamente máis na música, pois o refugio para a súa situación tan, bueno, para ela tan difícil, non? Digo, como podedes explicarnos que ela desenvolvera toda esa sensibilidade? Eu creo que a emigración é como un catalizador, non? Que fai que algunhas situacións que noutro contexto sexan imposibles, fai que se convertan en realidade, non? Miña nai sempre tivo ese punto de ilusión, non? E un pouco ensemismada, de vivir un pouco no seu mundo a través das lecturas, das poucas lecturas ás que tiña acceso, non? Creo que ela intuía que máis alá, non, dese pequeno mundo no que ela vivía, pois a súa casa en Betanzos, a casa da aldea, dos avós, había outro mundo máis grande, non? Pero que non tiña acceso a el. A lectura era desas poucas xanelas abertas, non? Que tiña ese mundo, pero claro, era algo moi limitado e moi precario, non? Creo que iso tamén fala moito da situación socioeconómica dun país que realmente non hai tanto tempo que vivimos, non? Miña nai prácticamente non tiña o seu dispor libros porque non tiñan recursos, pero tampouco había unha biblioteca onde fornecerse deles, non? Non tiña unha radio, nin moito menos un tocadiscos na casa para poder escoitar esa música, e só a escoitaba por casualidade cando un veciño tiña a radio posta, non? E o feito de ir a Inglaterra, entrar en contacto, claro, con esa sociedade que nese momento tiña unhas comodidades materiais moito maiores e que, ademais, bueno, pois era unha democracia e a situación social era moi distinta, non? Da España do franquismo, pois eso a ela abriulle os ollos como, bueno, pois o pecador que cae do cabalo e convértese en santo, non? E que o abraza cun celo inusitado, non? Imaginade, non? Para ela descubrir esas bibliotecas, os museos, as galerías, o teatro nos parques, os concertos ao aire libre, foi maravilloso, non? E aínda así, a min o que me sorprende é que ela non identificase de primeiras, non? Que iso lle ia permitir recuperar esa vocación frustrada que tiña ela por ser mestra, non? Por dedicarse ao ensino. Porque primeiro o idioma enténdeo como un chanzo utilitarista, non? Para chegar a outro tipo de traballos. Precisamente fai un curso de secretariado, non? En cambio, logo,
cando esa opción ao final se revela que non a conduce a ningures, e cando fai, non, do ensino do inglés a súa, bueno, pois a súa razón de ser, o seu medio de vida, e iso ao final pois fai que ela poida ser esa mestra coa que sempre soñara ser e que non poidera, non? Eu para preparar o libro falei con algúns amigos que foron alumnos de miña nai, non? Pois teño un amigo ilustrador, Xosé Tomás, que o mellor o coñecedes polo seu traballo como autor e como ilustrador, que medramos xuntos, non? Que íamos á mesma clase, e el ia a clase de miña nai, viña ao salón da nosa casa, co resto dos alumnos a perfeccionar o seu inglés, non? Pois el acabou facendo filoloxía inglesa, é profesor dende hai xa moitos anos no ensino público de inglés, e el contábame que cando entrabas na clase de miña nai non había unha visión, digamos, estéril ou repetitiva ou convencional, non, do que era o idioma, que estabas entrando nun lugar onde se valoraba o coñecemento, onde se valoraba a cultura, e que iso era unha ollada que chegaba a outras artes, non? A colección de discos de miña nai, de música clásica, que fora mercando, bueno, non sei se lembrades, a finais dos anos 70, Radio Televisión Española tiña unha colección de discos de música clásica, que eran realmente do catálogo de Zafiro, que fora unha xogada moi propia deste país, que Zafiro quitou da venda o seu catálogo, logo reeditáronos con Radio Televisión Española e os vendían, creo que 100 pesetas máis caros. Pero, bueno, era a forma que tiña miña nai, non, de facerse con esa biblioteca de música clásica, o tocadiscos estaba ali, algúns dos nosos libros de literatura e de arte estaban, non, na clase, que xa digo, era o que sería o salón na nosa casa, non? E que estaba reconvertido en aula. E nas paredes non só estaban os seus diplomas pois, da Escola Oficial de Idiomas ou o graduado escolar, que la conseguiu sacar na emigración, ten a asignatura do cónsul español de Londres, sino que tamén había reproducións de cadros, mercados nos museos de Londres. Por iso digo que era como bueno, pois entrar nun lugar onde se tiña claro que a cultura e o coñecemento eran unha ferramenta para levar unha vida mellor, e iso non só implicaba ter un traballo mellor, senón ter unha vida máis rica e máis plena, non? E miña nai sempre se consagrou con moita teimosía a transmitirme iso, non? Chamoume moito a atención, por exemplo, un titular que vin no xornal El País esta semana, que decía algo así como que as familias que lían en casa cos nenos, eses nenos ían como medio curso por diante con respecto aos seus compañeiros, non? É dicir, como a lectura, aparentemente non vinculada a lectura do ensino, non? A lectura por prazer, a ler contos, a compartilos, non só reforzaba ese vínculo familiar, sino que ademais académicamente tiña unhas vantaxes moi importantes, non? Pois eso miña nai xa o aplicaba, non? Na miña casa, ela líame moito, non só iso, sino que conseguía que meu pai tamén o fixese, non? Meu pai era albanel, chegaba despois de traballar 9 horas reventado, levantando tabiques ou transportando sacos de 50 kilos de cemento, e aínda despois de facer a cea, non? Viña ata a miña cama e lía, non? Para min, non? Miña nai líame en inglés e meu pai en castelán, ou tamén en galego, non? Empezaba a lerme cousas de Neira Vilas, por exemplo, non? E creo que todo iso, ao final, é como, bueno, parte do teu ADN, non? E que eu, ao final, pois, traballe, non? Con palabras, como xornalista ou como escritor ou como traductor, no fondo, debo-llo moito, non? Debo-llo, vamos, ao 100% a esa capacidade que tivo miña nai xa dende que eu era moi novo de engaiolarme, non? E de levarme a ese mundo de fantasía e de imaginación que hai nos libros, non? Non sei se iso tamén
ese tipo de inclinación se poden transmitir por vía xenética, non o sei, non? Hai outras cousas que sí, precisamente estes días cando con médicos vexo claramente, non, como algunhas das bueno, das doenzas, non, que ten miña nai tamén me empezan a afectar a min, non? A hipertensión, por exemplo, é unha delas. Eu conecto claramente co trauma que xerou na familia a marcha do meu avó, non? Como en miña nai, por exemplo, exacerbou de alguna forma o seu carácter austero, non? Ou aforrador, ou guiadiña, porque ela viuse na obriga de facer non só de irmá maior para as súas irmás, sino tamén de pai, cando o pai marcha, e logo de nai, cando a nai emigra, pero as miñas tías tamén son hipertensas, non? Así que creo que na familia temos esa tendencia, posiblemente, polo que significou, non, o abandono do meu avó, esa cousa tan galega ás veces, non, da incapacidade de gozar do momento, non? Eso de que sempre vai haber un imprevisto ou sempre vai haber algo á volta da esquina que che pode trastocar, non, a felicidade, non? Parece que a felicidade é algo propio do presente, algo transitorio, que ten caducidade. Eu creo que o relaciono, non? O bo e o malo, a lectura, a cultura, pero tamén bueno, pues ás veces a incapacidade para gozar plenamente con esa transmisión que se dá dunha xeración a outra. Vale, mira, tiene aquí o técnico de eso que tenemos, que seguramente a ver si puede ser que Ángela, igual te expuesta a micro, si podrías apagarlo, ¿no? Ángela, dime aquí el técnico. Sí. Bueno, a ver, porque tenemos ahí como un son ahí, solo que va molestando un poquito. Vale, me parece que ahorita la Elisa, que ella está aquí a tu pregunta. Hola, boa tarde. Hola. Soy Elisa. Parabéns por el libro, por o premio e por todo. Gracias. Gustaría saber si a ti te gustaría que os teus fillos estivesen en adolescencia ou infancia como a túa. O sea, se che deixou, non sei, felicidade, trauma, que sei, as vivencias que che deixaron. Ben, mal, os teus fillos te gustaría que vivesen eso. Gracias. Moi ben, pois a verdade é que supoño que ese é un erro que cometemos, non, moitas veces cando pasamos pola paternidade ou a maternidade, que o do proxectar, non, nos nosos fillos as nosas carencias ou tratar de remediar ou de resolver aqueles problemas ou situacións polas que nos pasamos, non? E claro, é unha experiencia completamente diferente, allea. No meu caso, ademais, porque eu non tiven irmáns, son fillo único, e eles son dous. Así que a complicidade, non, e a fraternidade e os vínculos que se establecen entre eles, para min é algo inédito, non? Que só podo entender a través da observación ou a través da miña relación emocional con eles, non? Eu lembro que de cativo sempre sentín esa diferencia, non? Esa sensación moitas veces de illamento que me separaba dos demais, non? Dos meus amigos, non? Non sei se aos demais lle pasa, non? Antes falaba de emigración como un catalizador, como algo que acrecenta ou que axiganta as túas experiencias, e no meu caso foi algo parecido, non? Foi esa sensación de, para empezar, eu falaba outra lingua distinta, non? E viña dun mundo que non era para nada o deles, non? Eu traía ademais esa bagaxe tan complexa e tan forte, non? Das miñas lecturas, das miñas experiencias, bueno, do que ata ese momento fora parte da miña paisaxe doméstica. Porque, claro, eu, cando volvemos, eu tiña 5 anos. Había moitas cousas que se me escapaba o seu significado, non? Bueno, a trascendencia que podía ter na miña vida, non? E logo, esa sensación de illamento debíase tamén a que, pois, por exemplo, os meus amigos prácticamente non lían, non? E o que lían coincidía co meu, non? Os libros de Enid Blyton, por exemplo, non?
pero o meu non coincidía co deles. Para empezar, porque estaba noutra lingua, non? Eu falaballes de Paddington, o oso Paddington, o doutor Dolittle, que agora son, bueno, creo que son personaxes bastante recoñecibles, xa dende hai anos, non? Sobre todo a través da televisión e do cine, pero naquel momento, a segunda metade dos anos 70, era, bueno, prácticamente inaccesible, non? Por aquí. E iso a min creoume moitas veces frustracións, non? Situacións desagradables, non? Bueno, pois eso que conto no libro, non? De que miña nai e máis eu falábamos en inglés e que a xente nos criticaba. Esa teima que tiña miña nai, non? De que había que aforrar, de que non se podía gastar, de que podía vir un imprevisto. Meu pai non daba topado traballo estable, estivo no paro varios anos, non? Estes días que estivemos lendo os balances e as análisis dos 40 anos, non? Da victoria do Partido Socialista no ano 82, claro, esquécese que entre o 82 e o 86 había unha crise moi grande no país, non? Eu pensaba estes días que foi xustamente cando coincidiu co desemprego de meu pai, non? Esa reconsideración da súa decisión de volver a Inglaterra para retomar a súa vida emigrante alá, porque que aquí as cousas estaban moi complicadas, non? Claro, un non quere que os seus fillos pasen por esas privacións e esas carencias, non? Entendo que é algo lóxico, non? Toda xeración quere que que a xeración seguinte viva mellor, non? E creo que ese tamén foi o motor que levou a miña avó a conseguir o que conseguiu e a miña nai tamén, non? Elas, ademais, partían dunha situación moito máis desfavorecida. Así que, por un lado, queres compartir con eles, non? Todo iso, non? Eu conservei todos os meus libros infantiles e cando eles naceron e empezaron a ter os seus cuartos propios, pois no relanzo que comunicaba, non? Cos seus cuartos, pois puxemos ali, non? Todos os seus libros, non? Eu funlles lendo das mesmas enciclopedias infantiles que eu lía, onde lía sobre o mito de Hércules, as súas tarefas, por exemplo, o libro que eu máis veces lín cando era cativo, Charlie e a fábrica de chocolate, de Roald Dahl, que me entusiasmaba, xa fixeran a película, non? Cando os meus fillos eran pequenos, non? Eu fixen o esforzo de lerlles o libro primeiro, antes de que eles poidesen ver a película, precisamente para que tivesen, non? Esa experiencia auditiva, non? Da historia, lida directamente dun libro, e que fose eu, non? O seu pai, que lles estivese lendo ese libro, non? E que tivesen tamén ese vínculo emocional co libro a través da lectura do pai, non? Claro, logo tes outra dimensión aí, que volvemos a dos misterios, non? Que é como eles ven a túa vida, non? Que perspectiva teñen de ti, non? Igual que eu fixen a miña lectura da miña avoa e da miña familia, pois claro, eles tamén son soberanos, non? Da súa propia ollada. Sería curioso, non? Ver como, bueno, xa é curioso, non? Cos comentarios que fan e como trazos da túa personalidade que o mellor ti non tes moi presente ou que che resultan pasan inadvertidos, si causan impacto nos demais, non? E a súa ollada moitas veces é máis limpa ou ten menos prexuizos, ou ao mellor non pasaron, non? Pola fatiga da experiencia acumulada cos anos, non? Que por unha parte está moi ben, porque dache ese saber estar no mundo, non? Grazas a todo o que experimentaches, pero por outra parte tamén che dá un escepticismo, non? Isto xa o vin, isto xa non é novo para min, non? E eles están aínda nesa posición privilexiada na que as cousas poden abrallalos e poden asombralos, non? É bonito, non? E ás veces conmovedor ou te sacude ver como eles teñen esa ollada diferente e inédita sobre ti, non? Que logo escriban ou non sobre iso no futuro, pois quen sabe. Todo é posible.
Gracias. Hola Jesús, son Fernando. Hola, Fernando. Verte otra vez. Estábamos hablando de varias cosas relacionadas con la migración a Liga Europa. Comenté o que quería preguntar. Non sei se tes a mesma sensación ou non sobre que, bueno, un feito constatado é que se encetou a migración femenina a Europa, no caso do avó, e as mulleres por primeira vez emigran. A pregunta é se ti crees que esa migración lles valeu a muller galega mirada deste tipo como empoderamento, en certo sentido, ou se non se diga máis que de aforrar os cartiños, como ti acabas de decir, de botar unha plaquiña na casa e facer aquí. Esa é unha parte da pregunta. Logo, a outra parte, que se tal xa igual é moito, era tamén o tratamento do cine da literatura a emigración a Europa. Eu penso que está máis tratada a emigración a América, sobre todo aquí en Galicia, que a Europa, non? Entón, era un pouco, si crees que tamén esta parte non está suficientemente tratada. Pois unha pregunta. Moi ben, pois eu corro o risco, non, de ás veces que falar como se fose un especialista neste tema, non? Como se fose un historiador ou un sociólogo que coñece como obxecto de estudo a emigración. Eu realmente o que fixen foi contar a historia da miña familia e creo que nesa historia hai cuestións, non, que quedan de manifesto, pero que seguramente un especialista pode interpretar moito mellor, non? É certo que a mediados do século pasado, hai digamos, ese cambio de rumbo, non? Ata antes da Guerra Civil, a xente emigraba preferentemente a América, non? No século XIX, Argentina, Cuba, non? Logo, Argentina sigue sendo, non, un país destinatario de migrantes, tamén Uruguai e Brasil, Venezuela súmase, non? Neses anos a raíz da descoberta do petróleo, pero logo, despois da Segunda Guerra Mundial, moitos países necesitan man de obra, non? Para reconstruirse, para poñer en marcha eses estados de benestar, non? Que a socialdemocracia trae, non? Non é o caso de Suiza, que non pasou pola guerra, pero si Francia, Alemania, o Reino Unido, non? Que son lugares preferentes de emigración, non? O tipo de traballo tamén é diferente, non? E aí, segundo os datos, non, estatísticos, vese claramente unha incorporación da muller ao movemento migratorio, non? Digamos que nas primeiras vagas migratorias do século XIX e do século XX son eles, principalmente os que emigran, e logo, ás veces, non, dase a reunificación familiar porque elas viaxan despois ou, bueno, ou non viaxan, non? Aí están as viúvas de Vivos, non? De Rosalía de Castro. E creo que o relato da emigración tamén, de alguna forma, reflicte esa posición subordinada, non? Da muller nese momento ao home, non? Parece que nesas historias de épica os únicos que poden triunfar son eles, non? E sempre o triunfo sigue ese paradigma do heroe, non? Dos contos clásicos, non? De unha persoa que sae dunha situación complicada e supera unha serie de probas, non? Ata conseguir vencer, non? Todos os atrancos e obstáculos e volve, non? Como un heroe ao seu lugar de partida, pois eso, rico, etcétera, non? Aí está o cadro do regreso do indiano de Castelao para non? Amosarnos ese arquetipo, pero non hai que esquecer que Castelao tamén ten outra caricatura dun home, non? Que está enfermo, moribundo, e dille a nai, eu non quería morrer alá só, sabe, miña nai, non? Esa é a outra cara da emigración, non? Do fracaso, da frustración. Pero creo que para as mulleres, cando se empeza a emigrar, non? Nos finais dos anos 50 e nos anos 60, moitas delas
xa non o fan subordinadas á posición do home, non? Fano moitas veces en igualdade de condicións porque os traballos piden matrimonios, por exemplo, non? E elas desempeñan un traballo en igualdade co seu home e logo tamén moitas veces emigran elas soas, non? Pola súa propia iniciativa e independentemente de ningún home ou de ningunha figura que as tutele, non? E creo que eso, sin obviar, non, as dificultades e os esgazamentos que produciu, creo que para moitas mulleres foi positivo e foi unha historia de éxito, non? Para a miña avoa, por exemplo, foi a posibilidade que ela tivo de compensar, non, a ausencia do home e de converterse na provedora das necesidades materiais da súa familia, non? E conseguir que as súas fillas estudiasen e tivesen pois xa un traballo mellor, non? As miñas tías pois puideron facer o bacharelato, non? Cousa que miña nai aínda non tivo o seu alcance, non? O que lle esperaban Betanzos era ser sempre pois unha lavandeira ou unha labrega ou unha camareira sen que neses anos o ascensor social funcionase, non? E logo hai outra dimensión aí, non? Que é que o seu contexto social xa tiña sinalada e connotada, non? Como unha muller abandonada ou como unha muller pobre. En cambio, a emigración a ela permitiulle, non, superar moitas veces esas situacións de desfavorecemento social, non? Hai outros casos moi paradigmáticos tamén, non? Que aparecen un pouco no libro, como da súa amiga Amalia, que era unha nai solteira, non? Era unha muller que era pobre, era humilde, era labrega, empezou a mocear cun fillo dunha familia moi acomodada da Coruña, e claro, cando chegou o embarazo non desexado, a familia dela repudia, pero tamén a familia dela, non? Non lle queda máis remedio que deixar o fillo, cando finalmente nace, o cuidado dunha tía e emigrar, non? Eu entendo que a dor de verte separado do teu bebé tivo que ser moi grande, pero iso a ela permitiulle, non, refacer a súa vida, gañar cartos, acadar unha posición social boa, logo reclamar o fillo, darlle unha educación e unha boa profesión, non? A través do coñecemento do idioma, e ao final temos que reconsiderar, non? Ou repensar que é o que é unha historia de éxito, non? A historia de éxito é o indiano que volve co traxe de liño e o puro, e conduce un gran coche, ten unha gran empresa. Bueno, posiblemente sexa unha historia de éxito, non? Pero que unha muller nai solteira que no seu lugar de orixe estaría condenada prácticamente de por vida, non? O ostracismo social e a moito sufrimento, pois a emigración permitiulle superar iso, non? Cuestións que o mellor aquí aínda resultarían rechamantes ou socialmente censurables, na emigración eran posibles, non? Mulleres que tiñan matrimonios mixtos, non? Que casaron cun paquistaní, cun exipcio, con alguén de Mozambique, non? Cando, bueno, pois, xa digo, eu non son sociólogo, non? Pero no meu entorno familiar e social, ese tipo de matrimonios non eran frecuentes, non? Aínda non o son agora, non? E moitas veces inspiraban extrañeza ou críticas ou rexoubas, non? En cambio, alá eran o máis normal, non? Esa sensación de ser dono da túa vida, non? De non renderlle contas a ninguén, de non estar sometido a esa, digamos, disposición social, non? Que fai que as sogras gobernen a vida das noras, por exemplo, non? E dos fillos. Pois todo iso creo que a migración o fixo posible, non? E que o millor para elas
bueno, eu percibino así, non? Cando me falaban, pois, bueno, pois foron circunstancias complicadas, pero ao final están satisfeitas, non? Da vida que levaron. E creo que eso é importante, non? Sobre todo visibilizalo, non? Porque moitas veces os seus traballos pois eran eso de cuidados, de limpeza, de cociña, de servizos que eran, creo que en moitas circunstancias siguen sendo invisibles, non? Pero que elas executaron, non? Cunha gran dignidade, e creo que esa dignidade é algo que hai que recoñecerlles e que temos que falar diso, non? Que o éxito non é só montar unha gran empresa e facerte rico, non? Sino que a través dunha vida digna e plena tamén se pode chegar ao éxito, non? Hola, boas noites, Jesús. Hola, Primeiro, enhoraboa polo teu libro. graciñas. Xa les contaba aquí aos compañeros que é un libro moi arrepiante porque reproduce moitísimo a vida da miña familia política. Entonces, eso de que vivan en Kensington, me vayas a las aceptar, me vayas a recorrer todos esos sitios, para mí, pues, como el fondo de moitas veces se sacó. A mí me gustaría preguntarse que eso tenemos de xente que saiu de pueblos pequenos, galegos, e non, pues, nese caso, Londres, e todo eso foi tan enriquecedor, e veo tantas fronteiras. Ao final, convirte a esas personas en personas que son da terra de ninguén. Porque aquí quedalles a aldea quedalles xa pequena, está nun ambiente seguro, parece que todo xa foi atrás, aquí, cando están alá, lloran moitísimo aquí, convertes unhas personas totalmente desaxustadas. Esa é a miña pregunta. Pois, ao final, quero que des moitos bicos e un abrazo moi forte a Pilar. Moi ben, pois así o farei. Pois, efectivamente, eu creo que cando me preguntabades antes pola miña infancia, non? Eu tiña esa sensación, non? De que non acababa de encaixar, non? E que miña nai tampouco acababa de encaixar. Que era curioso, non? Porque a maior incomprensión non atopáramos en Londres, que no fondo ali éramos estranxeiros, non? Ou éramos forasteiros. O lugar de onde viñamos era o que nos trataba, non? Como extraños, non? Como alguén distinto ou ás veces incluso de non fiables, non? Bueno, eso que te saes, non? Da norma do grupo, non? E a min custoume moito tempo entender eso, non? Eso que acabamos de falar é así, é dicir, a persoa que emigra e a que volve non son a mesma, non? Tampouco os que quedan son os mesmos, non? E os lugares que deixaches atrás cando volves, pois tampouco son... Todo está en perpetuo cambio, non? Todo é mutable, todo é constante transformación, non? E ás veces prodúcese esa especie de imaxe falsa, non? De que estás regresando a ese lugar, non? Un pouco como o taboleiro do xogo da oca, que crees que volves á casiña de saída, e en realidade as casiñas xa se moveron, non? E avanzaron, e todo é moi distinto, non? Hai un libro que a mí me serviu moito para chegar, non? A esas ideas, que é un libro que publicaron dous psiquiatras hai uns anos, que se titula Psicopatoloxía do retorno, non? Gañou o premio Ramón Piñeiro de ensaio, non? Eles examinan doenzas mentais en emigrantes retornados e unha das teorías, non, que está no libro é a do futuro diferido, non? Que cando o emigrante está vivindo esa situación tan complexa, non? De desarraigo, de soidade, de illamento, de sacrificio, de esforzo que lle exixe a emigración, pois unha estrategia moi común, bueno, que todos podemos entender, é a de pensar, non? Que todo ese sacrificio, ese esforzo que ti estás facendo ten sentido por unha recompensa futura, non? E daquela diste, bueno, pois agora estou aforrando, estou traballando, estou non pasando mal, estou pasando privacións, pero
Cando me retire, pois poderei facer a miña casiña, ou irei a pescar a ría, ou xogarei a partida coas miñas amigas, etc. Non? E logo, claro, cando volves hai eses desaxustes que non esperabas, non? Que non contabas con eles, porque claro, nin eres a mesma persoa, nin tes as mesmas expectativas, nin os demais te perciben como ti crees que eres, non? E ás veces iso dá lugar a problemas patolóxicos, non? E a enfermidades, non? Hai unha visión un pouco máis pintoresca, non? Pero que é moi, eu creo que é moi precisa, de como os emigrantes cando están alá botan en falla, non? A súa lugar de orixe, teñen esa morriña, pero logo cando volven tamén teñen morriña do lugar onde viviron tantos anos, non? E moitas veces utilizan o contraste como un elemento de conforto, non? Ou de distinción. E todo iso vese claramente en función do lugar ao que emigraron, non? Hai xente que emigra a América, non? Penso en Colombia ou en Venezuela, en Argentina, e cando volven sempre, non, din, non? Que alá a xente era máis alegre, non? Aquí parece que a xente é máis triste, non? Ali a xente sempre bailaba, cantaba, en cambio aquí parece que perdemos, non? Esas ganas de festa que había cando nós éramos mozos, non? Ou a xente que emigra a Alemanha ou a Suiza, a súa queixa recurrente é que ese era un país formal. Ali as cousas funcionaban, ou a xente era puntual, ou os trens van en hora, non? Non como aquí, non? Eso é un marcador moi visible dese desaxuste, non? De como as expectativas e a realidade non son coincidentes, non? E moitas veces esas persoas que emigraron pasaron por experiencias abraiantes, non? Empezan a contarche pois que coñeceron a famosos, ou que estiveron a piques de morrer, ou calquera relato, non? Que ben mirado, é casi un relato de aventura, non? E ás veces atópanse con esa indiferencia, non? Entre os veciños, xa está este cos seus contos da emigración, ou isto a quen lle interesa, ou sí, moi ben, non? E creo que é un pouco inxusto, non? Non tratar de entender ou convivir, non? Con toda esa bagaxe, con ese potencial que a xente trae da emigración, non? Hai uns meses eu tive un coloquio con alumnado de secundaria e había un rapaz de 18 anos que me decía el, mira, Xesús, é que eu, cando lín o teu libro, unha cousa na que me identifiquei plenamente, porque mira, é que meu pai é de Baralla e miña nai é da República Dominicana. E claro, cando eu vou a Baralla, porque ele era de Lugo, non? Vivía en Lugo, non? Cando eu vou a Baralla, non me sinto 100% galego, non? E as veces que fun de vacacións á República Dominicana e cando estou coa miña familia dalá, claro, eu tampouco son dalá. De onde son eu? Non? Decíame el así con moita vehemencia, non? Eu dicíalle, mira, é que o mellor o que ti crees é que non eres 100% galego, pero en realidade non encaixas o 100% cunha determinada idea, non? Ou imaxe do que é ser galego. Pero iso non fai que ti sexas menos galego que os demais, non? É dicir, hai unha idea tópica ou estereotipada ou convencional do que é ser galego, pero en realidade todos somos distintos e cada un é galego a súa maneira, non? Na República Dominicana pasa igual. Tes que darlle a volta a situación, non? E aproveitar iso que para ti é unha ventaxa, non? Ti vas a Baralla e tes un coñecemento, unha experiencia doutra cultura, doutro lugar, que non ten a maioría da xente dali. E cando vas á República Dominicana, pasa igual, tes outra convivencia, outra forma, non? De ver as cousas, non? E ás veces esa ollada un pouco deslocalizada, non? Por decirlo así, permíteche abrir novos ángulos ou novas perspectivas que a xente que está moi metida nese mundo non é capaz de ver, non? Porque está xusto na cerna do lugar e convén, non? Ás veces distanciarse un pouco para ver as cousas con perspectiva, non? E iso a ti vaiche permitir ver as cousas de aquí un pouco a ollada de alá e viceversa, non? Así que creo que ao final esa
non? Ese esgazamento ou ese desarraigo, non? Que se di moitas veces, si eres capaz, non, de facelo funcionar ao teu favor, pode ser unha arma moi poderosa, non? Pode ser un pouco como unha superidentidade, non? Do superheroe, non? Eso de que levas a roupa de diario, pero cando quitas a camisa por debaixo levas o traxe, non? Dun ser poderoso, non? Porque tes outra identidade, tes outra forma de ver as cousas, non? Pero xa digo, hai que entendelo en clave positiva. Boas, Jesús. Somos, bueno, felicito por ese premiato da crítica. Eu quedei pensando moitísimo en cuál sería esa motivación misteriosa que a túa boa agarrou para acoller un home que, bueno, según diste, non nin se tocaban en as fotos diarias cando se casaron e que logo de tanto tempo ese cariño onde quedou, non? Eu quería saber se ti pensas, na tua opinión personal, se hai algo máis, é dicir, esa cultura en que nos educaron as mulleres, de que unha boa muller ten uns objetivos que están aí na súa vida, e que eses objetivos son, desde logo, apoiar a ese home que estuvo tantos anos, porque é o seu marido legítimo. Ou que a xente non fale, ou que diga que boa muller é como un retrato, non? De unha boa muller que ten que ser dunha determinada forma, non? Que, entón, ela, bueno, eu quería saber ti que pensas, cal sería esa motivación que non se sabe, que tú pensas que ela agarrou para sí? Moi ben, pois esa pregunta é moi certeira porque lévanos outra vez os misterios tamén, non? Que falábamos ao principio. Eu o que tratei de facer, non? Cando reflexionei, non? Sobre o que vivíramos como familia, foi tratar de entendelo, pero non xulgalo, non? É dicir, non xulgala a ela como alguén que cometera un erro ou como alguén que demostrara unha bondade infinita e que por iso merecía, non? Todo o meu eloxio, e tampouco el, non? Porque fora unha persoa que os seus erros e as súas accións pois causaran unha dor, non? E un sufrimento importante na familia, non? E que creo que aínda esa ferida está aí, non? Realmente era unha situación demasiado complexa como para facer un xuízo sinxelo, non? Durante aqueles meses, non? Na familia había unha narrativa, non? Como un relato de que a miña avoa estaba acusando, non? Os rigores da idade, non? Que xa, bueno, pois que era unha persoa maior e que daquela, digamos que esa fortaleza de carácter que sempre demostrara durante os anos, pois estaba empezando a fraquearlle, non? E que por iso tivera ese momento de debilidade e que a convenceran e demais, non? Claro, cando eles xa non están, eu caen nas miñas mans as cartas que eles escribiron durante os meses que foron preparando o regreso do meu avó, vin outra cousa diferente, non? Vin unha muller que era moi consciente da súa decisión e que era moi consecuente tamén con ela, non? A motivación que se podía percibir, non? No cariño coa que se escribían era que, bueno, pois que non era unha tolemia pensar, non? Que o amor que algunha vez o xuntara, pois que malía todos eses anos de separación, que foron 45 anos, que moito tempo, non? Pois aínda estaba vivo, non? A min resultábame algo realmente inusitado, non? Porque eu cada vez que escoitaba a miña avoa falar do home sempre era para, non? Ese maricón de merda, non me faledes del, non? Estabas afeito a escoitala, non? Falar neses termos do home, non?
E de repente, claro, ves nesas cartas que lle está dicindo, eu creo que xa perdemos tempo dabondo, todo, non? Todo, con todo o que nos pasou, e para que o que nos queda, decía ya así, para que estar separados, podendo estar xuntos outra vez, non? E daquela, claro, só podes entrar no terreo dos misterios e das especulacións, non? Pois, o mellor, está aí o amor, está a saberse acompañada, non? Bueno, pois, o mellor, pois, recuperar unha nova etapa que pode ofrecerche cousas distintas na túa vida. E tamén, claro, hai unha lectura xeracional, non? É dicir, ela, cando casaron, o divorcio non era unha posibilidade, non? E, de feito, nunca chegaron a divorciarse, non? Eu creo que era algo que a ela non se lle pasaba pola cabeza, non? Quizáis pola súa personalidade, pero o mellor tamén pola educación que recibiu, pola súa, bueno, pues, pola súa religión, non? Que ela vivía non con fervor, nin era unha beata, nin moito menos, pero era unha boa cristiá, non? Claro, deslindar o que é prescripción social do que é pura personalidade é moi difícil, non? Creo que no caso de todos esas cousas acaban por retroalimentarse, por mesturarse, non? O que sí teño claro que a ela, vamos a decir así rapidamente, o que dirán era algo que non lle importaba en absoluto, non? Ela xa pasara polo abandono, por marcharse, por vestir como vestía, e non se sentía para nada parte, non, dese mundo das mulleres que iban a tomar o café, e que iban á perruquería, e que non traballaban, non? Dende cada un é libre, non? De levar a súa vida. Vamos, eu non criticaría a ninguén por iso, non? Pero dende a súa ética, non? E dende o que a vida a obrigara a facer, claro, para ela era algo que supoño que a comerían os demos, non? Cada vez que pasaba por diante dese tipo de xente, non? E para ela non tiña absolutamente nada de valor nin de peso a súa opinión nin como a quixesen ver, non? Ela clarísimamente pasaba de todo eso, non? E creo que a emigración se fixo algo tamén foi aumentarlle, non? Ese trazo da súa personalidade, non? Pois alguén que viviu 30 anos en Londres, nunha cidade de 8 millóns de habitantes, prácticamente como un ser anónimo, no que a xente dalle absolutamente igual como vayas vestido ou como fales, ou polo menos no mundo no que ela se movía, pois claro, unha das leccións que sacou diso é que realmente o valor non está en como te miren ou como te valoren ou como os teus veciños, non? A opinión que os teus veciños teñan de ti, non? Outra cousa é que te queras levar ben ou que non sexas unha persoa conflictiva, non? Pero creo que no seu caso esa censura social non tivo absolutamente ningún peso, non? Non foi algo que ela tivese en consideración, non? E hai casos, non, que a mí me contaron de mulleres que fixeron xustamente o contrario o que fixo ela, non? Hai un caso que o mellor xa escoitachedes algunha vez porque eu xa o comentei, non? Hai xente que me di, sí, eu coñezo ese caso e tal, non? Dunha muller que o home emigrou, que non soubo nada del en moitísimos anos, pois prácticamente 40 anos, non? Pero si lle chegaban noticias de que formara outra familia, tiña outra muller, que tiña fillos, etcétera, non? E ao final, pois non sei moi ben que pasou, creo que este home quedou viúvo, pois o mellor levábase mal cos fillos, ou, bueno, ou viuse en dificultades, ou o que fose, e decidiu volver, non? E volveu a que fora a súa muller, e petoulle na porta, e dixo, volvín, estou aquí, non? Claro, ela abre a porta e o que se atope un señor enfermo, escuchumizado, non? Claro, contéstalle cunha frase que é digna de novela, ou de telenovela, ou de serie, ou de película, non? Que dille, mira, a que che comeu a carne, agora que roa os osos, non? Bueno,
Por eso digo, non, que xa é unha frase que circula por aí, non? Pero que non deixa de ser menos certo, non? Así que, bueno, déronse os dous casos nesa mesma xeración. Jesús, preguntas ahora, no te escuchaste, voy a encantar escucharte. Primero, quería saber si es novela o en biografía o hay una novela, ficción. Después, si pega o no, o solamente biografía. Y después, Un momento, es que hay que tirar de escritura. hola, Jesús. Hola. Hola, agora escoitas un pouco con moito eco. Hola, Jesús. Hola, sí, agora moito mellor. Me encanta, estoy fascinada de escucharte. Me encanta lo que dices. Me llamo Lola. Dos preguntitas, solo. Primero, ¿es una novela ficcional o es una biografía de tu vivencia del niño, del adolescente y adulto, de tu propia vida? Después, segunda pregunta, me fascina la dignidad de tu abuela y de tu padre, me parecen personas con una dignidad y un ser deseo, ¿no? Un son deseo que me encanta. Estas son las cositas. Gracias. Gracias. Y parabéns. Moi ben, moitas gracias. E, pois, cando eu estaba escribindo o libro, que me levou moito tempo, levoume entre 10 e 12 anos escribilo, perdón, tiven moitas dúbidas, non? E unha das dúbidas que tiña era como contar, non, esta historia. Que tipo de digamos, de discurso, de forma, non, narrativa era a que mellor lle sentaba a historia, non? Podía escribir unha novela, como se fose unha novela, non, cambiándolle os nomes, os personaxes. E ao final decidín que a historia non necesitaba, non, de que inventase nada realmente, non? Que tratar de contalo o mellor posible, non? Utilizando técnicas de novela, non? Mesturando, pois eso, diálogo, descripción, pois un diario, anacos de cartas, as fotografías, por exemplo, non? Porque a novela realmente é un formato híbrido no que ti podes meter de todo e todo está ao servizo da historia, non? Claro, iso obrigábame a ser consecuente coa miña decisión de non inventar nada e de ser consciente tamén de que as persoas que saían aí pois eran personaxes dun libro, pero tamén tiñan unha correspondencia moi directa con persoas de carne e oso, non? Como contar algunhas cuestións que, bueno, pois que foran delicadas, que tiveran, bueno, pois eso, que deixaran unha pegada dolorosa na familia, pois era algo que me preocupaba, non? Era algo que eu, coa lectura do libro, non quería que revivisen, non? Esa dor, sino que, bueno, pois que se emocionasen ou que chegasen a ter unha distancia suficiente como para que tivese un efecto catártico, non? Ou sanador ou reparador, non? Esa era un pouco a miña intención. E durante un tempo non sabía moi ben como facelo, confeseille nun correo electrónico as miñas dúbidas a Julian Barnes, o escritor inglés, bueno, porque eu traducín 2 libros del, e temos moi boa relación, non? E el escribira un libro, non? No que falaba da morte dos pais, se falaba dos avós, e claro, el tiña a ventaxa de que os seus personaxes xa non estaban aquí. E ao final, el me decía, mira, ti tes que esperar, tes que escribir como si eles morreran. E cando acabes, gardas o libro nun caixón, esperas a que morran,
e logo publícalo. Eu lle dixen, non, mira, é que precisamente unha parte non do que eu quero conseguir é eso que acabas de mencionar, non? É dicir, ese recoñecemento, non? Ao que conseguiu a miña avoa, a dignidade coa que se conduciu na vida. Eu intúo que hai moitas mulleres, non? Nas nosas familias que pasaron por circunstancias moi parecidas e que responderon da mesma maneira, non? Que lles debemos moito a esas xeracións que é algo que a mí me gustaría que formase parte, non? Dun libro e da literatura. E dixo, bueno, pois daquela telo claro, tes que tirar por aí. Bueno, pois esa foi a viaxe longa para un libro que foi a súa escrita. Eu estaba preguntando, se non sei se me escoitabas, que cales eran os libros de Julián Barnes que traducidas ao galego. Perdón, eso non o escoitei ben. Cales foron os libros de Julián Barnes que traducidas ao galego, por favor? Cales foron? Que títulos? Cales traducín? Sí. Traducín Arthur e George, que é unha historia moi bonita de como Arthur Conan Doyle, o autor o creador do célebre detective Sherlock Holmes, en vida real tamén intentou resolver algúns casos. Un deles era dun mozo que se chamaba George, que foi vítima dun abuso de xustiza e rematou no cárcere cunha condena por un crime que non cometera. E Arthur Conan Doyle dedicouse a desmontar toda a investigación que estaba baseada en prexuizos raciais e a sacalo do cárcere e limpar o nome. E outro libro que traducín é O sentido dun final, que é unha historia os dous en galego para rinocerontes, son os dous libros que traducí. Mira, o tempo está sendo todo riba, eu quería facer dúas preguntas e que nos contestes brevemente porque non quero tampouco abusar moito. Unha, a mí está moitísimo o índice. Tamén estaba mirando que, bueno, vai ter zonas, non o libro, escrito, pero algúns capítulos ou subcapítulos teñen títulos incluso moi sugestivos, como un columpio entre dúas parcelas, e outros simplemente teñen un número. Entón, a que respondes de que algúns puxeras un número e a outros títulos? Esta é a primeira pregunta. E a segunda pregunta, cando ti falas de que a tua lingua materna é o inglés, non sei, extraña un pouco, porque claro, calculo que estás en unha casa donde teu pai e tua nai non falaban inglés entre eles, non? Sino que falarían, non sei se castelano, galego. A segunda pregunta non acabei de captala. Sí, como, si se pode ser máis unha lingua materna, si aparte do inglés, tamén sentías como lingua materna castelano, galego, non sei en que falaban a tua familia, o teu pai e tua nai, non sei que falaban. Bueno, pois empezo por aí. Miña nai falábame en inglés. Ela clarísimamente caeu neso que se chama asimilación dos emigrantes, non? Como hai emigrantes que no lugar onde están crean unha especie de burbulla, non? Que os illa do lugar no que traballan e no que viven, están sempre coa cabeza posta no lugar do que viñeron, pero hai outros que bueno, pois en moi pouco tempo se asimilan, non? E forman parte do país o que emigraron, non? E miña nai vía claramente que o tema do inglés era moi importante, non? E fixo esa cousa, non? Que moitos matrimonios emigrantes fan, non? Que sobre todo cando son matrimonios mixtos, que un fala na súa lingua e outro fala na súa, non? E así, bueno, pois meu pai falábame en castelán e miña nai falábame en inglés, non? Meu pai era galego falante, non? Criouse nun ambiente galego falante, o seu entorno laboral e das amizades era galego falante. Non obstante, pertencía a esa xeración
que os pais falaban en castelán co fillo, non? Aínda que eles fosen galego falantes, non? Eu lembro que cando cheguei a Betanzos, a nosa vida de cativos era en castelán. Os únicos que che falaban en galego eran os avós, algunha xente maior, pero realmente non tiñamos consciencia, non, de que fose unha lingua de uso cotiá nas nosas vidas, non? Na escola todo estaba en castelán, e só empezamos a ter clases en galego, pois eu creo que, non sei, con 11, 12 anos ou así, e para iso eran clases como moi pouco científicas, non? Por decirlo así, dabas ao profesor ou a profesora de lingua castelá e reducíanse a facer unha redacción e un debuxo, non? Pois o magosto, agora que estamos no magosto, o antroido, o Nadal, ese tipo de cousas, non? Eu ata oitavo de ESB, con 14 anos, non tiven un mestre de verdade de galego, non? Que nos daba gramática, sintaxe, vocabulario, que nos daba historia da literatura, etc. Non? E daquela, o feito de escribir en galego para min tamén foi un proceso, non? De apropiación ou de reapropiación da lingua e convertela en lingua literaria, non? E o tema dos títulos dos capítulos, cando eu escribía un capítulo pois durante a escrita ou ao final, vía claramente un título, non? Un columpio entre dúas maceiras, exfuturos, non? Unha avoa e o seu neto, non? En cambio, había outros que non me xurdía de forma natural, non? E daquela, pensar en que todos os capítulos tiñan que ter un título por sistema, cando o mellor ese capítulo tiña un título forzado ou que non acababas de estar plenamente convencido, pois pensei, para iso o mellor é deixalo en branco, non? E que uns capítulos teñan título e outros non, non? E o tema das zonas, se estades familiarizados co mapa do metro de Londres, veredes que as tarifas divídense por zonas, é dicir, hai unha zona central que é grande, non? É a zona 1, e a medida que te vas afastando do centro, as zonas pois empezan a ser zona 2, zona 3, zona 4, hai veces que hai zona 2, 2B, etc. E a medida que traspasas as zonas, pois vas pagando máis ou vas pagando menos, non? Todo iso vai relacionado con ese proceso non complexo do que falei antes, de 10 anos de escritura do libro, no que eu ensaiei moitas fórmulas non para contar a historia. E unha delas era que ia usar o plano do metro de Londres como soporte narrativo do libro, non? É dicir, cada capítulo sería unha estación, non? E onde terías o nome da estación, pois estaría o título do capítulo, non? E iso estaría dividido por liñas. A liña central, que por eso se chama central, é a liña de cor encarnada, non? A cor do sangue, do corazón, dos afectos non máis próximos, serían os capítulos da miña avoa, non? E cada unha desas estacións sería un capítulo dedicado a ela. Eu sería a liña amarela, que agora xa non é un círculo perfecto, pero antes era unha liña circular, sin principio nin fin, porque eu realmente estaba sempre dando voltas, sin ir a ningunha parte, en torno a esta historia, non? Sin chegar a ningunha conclusión, a ningún destino. E as estacións, que eran cruzamentos de liñas, pois serían capítulos compartidos, non? Por eses personaxes. Claro, isto era unha idea tola total, porque para empezar o metro son 300 e pico estacións, que facía unha novela de 300 capítulos, non? Eso era algo inasumible. Tampouco podía poñer unhas liñas e outras non, ou unhas estacións sí e outras non, e ao final, claro, eu estasiábame pensando que bonito será o índice, non? Porque o índice será o plano do metro, pero tiña esa cousa un pouco de Rayuela, de Cortázar tamén, non? De que podes ir a un capítulo aquí ou alá, dando un salto, etc. Pero ao final era inasumible, non? Porque realmente a estructura do libro ten que estar ao servicio da historia, non ao revés, non a historia ao servicio da estructura, non? Pero logo si deixou algunha pegada,
en cuestións como esa, como a das zonas, non? En vez de chamarlle parte 1, parte 2, parte 3, ou libro 1, libro 2, pois por que non chamarlle zonas, non? E así, pois cando coñezo as persoas que leron o libro e me preguntan, pois é unha ocasión para falar do metro e da fascinación que eu sinto polo metro e a súa estética e os planos, non? Que, por certo, ese plano non o fixo un deseñador, fixo un enxeñeiro eléctrico, non? Que se inspirou nos diagramas dos circuitos eléctricos para facer unha abstracción do que é o metro e facelo máis comprensible e máis lexible, non? Porque ata ese momento era un plano que trataba de replicar, non, a disposición xeográfica das estacións na cidade, non? E para min o libro tamén era algo así, non? Era unha especie de plano para axudarte a navegar na historia da túa familia, non? Eses capítulos serían como, bueno, pues como lugares, como estacións nas que parar e poder observar e poder entender, non? Que, bueno, pues todo iso está relacionado con eso. Bueno, sabes tamén que Ignacio, o noso diseñador, fixo un cartel ben bonito, o plan de, non? Mandei o cartel que fixo Nacho, escoitas. Escoitoche, pero non acabo de entendelo. Que mandei o cartel para a sesión de hoxe, a que fixo Nacho, base o seno plan de nombre, sabe, non? Non, é que non entendo con claridade, sinto, perdoa. Bueno, pues nada, darse las gracias y bueno, un último comentario que se quiere hacer, se habla de una cosa personal, y es que cuando vi no teu libro a Don Manuel Espiña, creo, que intenta buscar de, bueno, despierto a radio, de aquel curso de secretariado para buscar trabajo. Bueno, sí, Manuel Espiña, sí. Manuel Espiña foi profesor meu na Escola de Magisterio de Coruña. Sí. Entón, eu volví, pues, conectar con galego, pues, gracias a él. Foi o primeiro que fixo que había un curso do Facho, onde podía aprender galego, estamos falando dos anos que vivía Franco, e que, bueno, que aprender galego non era probado, non había profesorado de galego ainda. Entón, me encantou, pues, que encontraron no teu libro, porque tiene unha relación moi estreita con o Manuel, xa fallecido, por outra parte. Pois alégrome de que bueno, que haxa esa coincidencia ademais porque creo que é bo deixar memoria, non, da xente boa que te vas atopando no mundo, non? E el realmente... Era un hombre moi bo, e estaba convencidísimo. Gracias a él, pues, conectimos a xente como Rafael Dieste, como Luis Joane, como Carlos Casares. Eu todas esas cosas conocí a través de Manuel Espiña. Entón, para mí foi unha maravilla. Pero tocado na miña vida. Eu non cheguei a coñecelo, pero percibín claramente que fixo, que estaba preocupado, non, por mellorar a situación das persoas coas que se relacionaba, non? E con miña nai, pois foi ese caso, non? Creo que era interesante contar todo con matices, non? Por exemplo, cando miña nai non o fixo, pero creo que o conto no libro, non? Unha das súas amigas de Betanzos, que cando emigra, antes de marchar, reuniuse co párroco e con outras rapazas que emigraban e fixeron un voto de pureza, non? De que non se ia corromper nin a súa alma, nin o seu corpo, nese lugar pérfido, non? Que era Londres nos anos 60. Sí. Pero, claro, na igrexa, claro, había moita xente así, pero tamén había xente como Manuel Espiña, non? E que creo que era bo deixar constancia diso tamén, non? Claro. Bueno, pues mil gracias y hasta outra, foi un placer. Bueno, o placer é meu, si